O traballo en mobilidade é cada vez máis habitual, polo que manter os dispositivos en bo estado resulta fundamental. Para iso, ten en conta estas recomendacións. 1. Asegúrate de que as túas credenciais de acceso sexan confidenciais. Non as compartas nin as deixes ao alcance doutras persoas. 2. Non reutilices contrasinais corporativos en servizos externos nin para fins alleos ao traballo. 3. Bloquea a sesión cando non esteas e apaga o equipo ao finalizar a xornada laboral. 4. Mantén o teu posto despexado, evitando deixar documentos confidenciais ou dispositivos desatendidos. 5. Non te conectes a redes wifi públicas para acceder a Internet. 6. Usa só ferramentas corporativas autorizadas. Non descargues apps sen permiso, nin conectes dispositivos USB descoñecidos ao teu equipo de traballo. Evita utilizar os equipos para fins privados, xa que non seguir estas prácticas pode derivar nunha fuga de información confidencial. Porque en ciberseguridade, cada clic conta.